As comunidades de veciños poderán vetar a creación de pisos turísticos. Esta nova medida deixa en mans dos habitantes do bloque a decisión dos particulares para poder optar a estas licenzas. O acceso á vivenda leva anos sendo obxecto de debate tanto na rúa como na clase política. A proliferación de pisos e casas destinadas ao alugueiro turístico mingua o número de vivendas no mercado. Para intentar poñer fin a esta situación, agora as comunidades de veciños poderán decidir se un dos seus pisos obtén esta licenza ou non. Unha medida ben vista por gran parte da poboación que pide aínda máis recursos para facilitar o acceso á vivenda. A mí pareceme ben, porque sobre todo aos chicos está todo, non hai onde mirar nada, non hai onde mirar, é carísimos, e claro, a xente eu entendo que teñen medo a se os alquilan que ellos se estropeen, pero non pode ser todo así, haberá que ter unha mitad para un lado e outra mitad para outro, repartirse, non? Aquí, quen ocupa os pisos é a xente que non ten casa, e os turistas teñen casa noutro lado, que veñan aquí, que paguen un hotel. Para que están os hoteles? Os hoteles están para iso, pero ahora colleron a costumbre de vivir nos pisos turísticos e a maioría da xente non pode alquilar. Quizás en este caso está bien que sea cada comunidad la que encuentre una regulación. Seguramente esté bien, porque si están faltando viviendas para quien la necesita y habita en un lugar, entonces quizás esté bien que se busque una regulación. A poboación pon así o foco na xuventude, un dos sectores máis castigados pola suba dos alugueiros. Se a isto lle sumamos a carestía de vivendas no mercado, os xóvenes teñeno cada vez máis difícil para ter un teito propio. Se non teñen que acabar indo para xunto aos vellos outra vez, ou para as aldeas, ou para, claro, para onde poidan. A xuventud ten que andar a vivir en unha habitación e todo iso non. Eu nos meus tempos iba a traballar a calquer sitio e alquilaba un piso, e igual que alquilaba calquera. Pero hoxe non se pode alquilar un piso, Aínda que hai quen entende os propietarios que optan polo alugueiro vacacional, piden maior número de inmobles dispoñibles todo o ano. A eles tamén lle compensa. Unha que non lles estropean e outro, bumba, outro para o sitio. Entonces, eles venllen millor, pero claro, a xente non ten onde caer. Entón, hai moitas familias que agora os pisos quedanlle pequenos a cada, que teñen un fillo que pequeno queren cambiarse, non poden.